sempre se facía unhas festas moi bonitas, sacábase o San Martín, bueno, ainda se sigue sacando, pero xa non... Bueno, era a festa do pueblo, é o patrón do pueblo. E despois, á tarde, sempre había festa, unhas gaitas gallegas, ou a mellor unha charanga, pero sempre despois facías un agosto, bueno, unha festa preciosa, era aquí. E hoxe non tedes nin onde celebrar a misa? Hoxe nin case onde celebrar, porque hasta o campanario ardeu todo. Entón se está así, coa droga de gracia, de que ano pasado ardeu todo, non quedou nada, as casas de ali do barrio da Curral arderon case todas, que é unha pena. E a parte do barrio de arriba, e despois os castaños, a frutales, non quedou nada, unha pena, que quedamos sin recuerdos e sin nada. Pero é así a vida, e a verdade que se añora moito isto, botase moito de pena isto, porque sempre se fixeron aquí unhas festas do San Martiño que eran, estábamos cunha ilusión para sacar o santo, para todo, unhas procesións preciosas, e despois había unhas charangas, de maravilla todo. E agora, pois, vaise terminando, porque é así. De ti, alegre la mañana, en nombre de Dios Padre, del Hijo y del Espíritu, salimos de estrenamos la aurora, saludamos al Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vamos a la casa del Señor, y a está pisando nuestros pies, tus umbrales, Jerusalén, Jerusalén, como ciudad que canta. Suben las tribus del Señor, y alegría cuando me dijeron, vamos a la casa del Señor, y ya están pisando nuestros pies, tus umbrales, Jerusalén.